este Parlamento se pronuncie para o indulto dos sindicalistas Serafín e Carlos, pois simplemente o que fai é non aceptar esa declaración institucional. Deixa aos representantes dos traballadores neste momento sin un respaldo do Parlamento. Nos consideramos que é unha actitude absolutamente antidemocrática e o que peor, inhumana. Sí, bueno, pois nos levamos como unha semana, polo menos, unha proposta de borrador de declaración que foi circulada entre todos os grupos e que inmediatamente obtivo o respaldo de todos os grupos da oposición, pero o Partido Popular pois resistiu ata onte. Eu mesma onte, aínda pola tarde, seguín insistindo como portavoz do Partido Popular. Bueno, pois lamentamos moitísimo que diante dunha situación que todos entendemos que o que faría sería denigrar de maneira importante a vida e a familia destas dúas persoas, de Carlos e Serafín, que foron condenados injustamente porque outros sindicalistas que naquel momento, no ano 2008, tamén foron enjuiciados, foron absoltos. Sin embargo, os dous sí que obtiveron unha pena de 3 anos, o cal lles obriga a ingresar en prisión, e que agora que están coa súa vida normalizada e que teñen traballo e que teñen fillos pequenos, o ingreso en prisión suponlles pois un menoscabo para as súas familias, un deterioro importante na estabilidade familiar, e diante desta situación que o Partido Popular non sexa, cando menos non teña algo de corazón e non sexa capaz de poñerse do lado destas dúas persoas que únicamente estaban facendo no seu momento a defensa dos dereitos dos traballadores e das traballadoras deste país. Lamentamos que sexa así, lamentamos que non haya sido posible esta declaración institucional conxunta e unánime dos grupos políticos representados no Parlamento de Galicia, que sería, eu creo que, unha boa mensaxe para o Goberno de España para intentar, por segunda vez, que se lle dé o indulto e evitar que Carlos e Serafín teñan que ingresar no cárcere. Ben, pola miña parte, só decir que este Partido Popular mostra a faciana máis inhumana, máis fascista e máis dura, un goberno que empobrece a clase traballadora, miseria de salarios, despedimentos, pérdida de dereitos, e para que os traballadores non podan nin defenderse, ora utilizan a xustiza condenando os traballadores a cadea. O PP se ve que apoia que a clase traballadora vaya a cadea por defender un salario digno, mentras tamén apoia que os señores Blesa ou la Infanta ou todos os que están imputados no caso Pokémon sigan mantendo os seus cargos, sigan andando libres. É dicir, é manter a corrupción con un discurso que nega totalmente os feitos. Como mínimo, o goberno galego tiña que pedir o indulto para 2 traballadores galegos que o único delito que cometeron foi defender o seu salario e defender os postos de traballo e condicións dignas, que eu creo que benefician o povo, e non entendemos a postura deste goberno máis que como unha postura totalmente fascista e de camiño a tempos que queríamos ter xa olvidados e esquecidos para sempre, como é o tempo do franquismo. Cada vez se parece máis a súa política a unha dictadura parlamentaria, en este caso, abusando da súa maioría. Gracias.